está perfectísimamente estudado. Tamén as mulleres do centro sandinista que pelearon na guerrilla da contra teñen algún escrito que si vos interesa este tema. É moi interesante para ver o comportamento destas mulleres dentro do mundo das armas, que son os exércitos. Bueno, o tema do mundo do sufragismo, do que tú indicabas un pouco como a revolucionarios, un pouco como as feministas burguesas e as feministas revolucionarias, me parece que las tiñe este tema é un debate que no século XIX e no século XX está en todo o movimento feminista. Igual que logo despois, a partir dos anos 70, vai ser o feminismo da igualdade e o feminismo da diferencia. O sea, estes debates dentro do movimento feminista son moi activos e están moi ben. Porque non hai feminismo, hai feminismos. E, por lo tanto, as mulleres están na sociedade e teñen diferentes visións de como afrontar a conquista e a loita por os dereitos de mulher. Como todo, o que hai é que atopar mecanismos de pelear conjuntamente. Pero vamos, isto e na reunión da Seguridade Internacional é muchísimo, é unha constante. O que sí é certo é que este movimento sufragista que os citei en Rusia chega ao ano 1917, cando no mes de Lwów, parece que concede o dereito a todas as mulleres, e xa no goberno de Lwów hai igual mulleres, no goberno profesional de Lwów hai igual mulleres, bueno, pues, evidentemente, tamén se fai peleando, o sea, neste momento coincidiría o dereito ao voto e o dereito a consulta. A partir deste momento hai algunhas que consideran que co dereito ao voto chegar e hai outras que continúan porque coinciden con o mundo socialista utópico, como defendía Flora Cristal, que non chegaban a conquistar tamén o dereito do mundo traballador, porque as mulleres tamén formaban parte. E este é un debate que, bueno, eu ainda os vivín, non vos pensedes que eso tercero, eu ainda os vivín nos anos 70, o sea que ainda está. Ben, as mulleres dos partidos, antes, agora e sempre, as mulleres dos partidos normalmente son bastante mal. A estrutura de partidos políticos, moi rígida, baseada nas deliberacións internas para conseguir votos e de unha parte, normalmente son estruturas que non son nada favorables ás mulleres. Nada. Antes e agora. A estrutura partidaria é unha estrutura na que o liderazgo das mulleres ten moitas dificultades. Primeiro, para conseguir apoios e unha vez conseguidos, sempre consiguen eles e algunhas delas, porque todas as mulleres foran feministas, non os preocupéis que o problema está en nosotros, pero non o son. E entón, claro, pues sempre, cando unha muller é libre e independiente, que normalmente as feministas son en servo, dentro do partido son peligrosas. E entón, pido buscar outra que seña máis asequible, é dicir, que seña máis dócil. E que, sobre todo, non teña redes como outras mulleres, que eso pode ser unha amenaza. E isto é unha constante, A pesar deso, as mulleres nos partidos conquistan cousas. Se son feministas e se apoian entre eles, é dicir, se son capaces de crear redes. Si normalmente van de líderes, solas, moi complicado iso. Sobre a maternidade e o matrimonio, bueno, estas, as bolcheviques e aí todas as que participaban en la revolución bolchevique, as que estaban agrupadas no movimento de Zendoteles, que participaban nas publicacións, estaban en contra do matrimonio, por tanto defendían o mundo libre. E a maternidade, a verdade é que en algunhas destas, en este libro aparece algunhas conversas entre as nihilistas, vacunistas, aparece algunha conversa entre elas, pero a maioría delas, bueno, non, Alexandra Colontai ten un fillo, a maternidade era unha parte secundaria. Consideraban que a reproducción era prioritaria. Se tenían fillos, se ocupaban deles cando podían. Pero é verdad que conviviron dificilmente ca maternidade. As que deixaron escritos, as que deixaron obras. Por exemplo, Alexandra Colontai reflexiona algo sobre este tema. E a verdade é que ela tiña un fillo e sempre que podía o levaba con ela. De feito, o fillo foi a Estados Unidos, anduvo polo mundo adiante.
se eres unha muller de esquerdas, para eles, xa se sabe, eres así. E se eres unha muller libre, eu creo que estamos no 2017, pero vosotros que sois máis novas, a mí xa non se atreven a decirlo, como entenderás, xa non se atreven, pero mellor, eu cando era profe, pois as alumnas me decían, profe, que si resulta que nós temos, miramos hoxe, mañana tamén, eles fan todos os días, pero nós se o facemos xa sabemos o que nos chama. Decían eso as miñas alumnas. Estou falando de fai 6 ou 7 anos. Por lo tanto, debían de sentir algo no ambiente, non? Eu non iba por a noite, por menos por aí, no musa aquel que había para levar as discotecas, que tamén cando había o goberno como Dios manda, había ese servicio, non? E había bastante menos accidentes. Pero bueno, pues, entonces mira o que dice con os pais. Pero unha vez e outra vez as cousas saíron de maneira diferente, é dicir, cando se enamoran, non? Que era moi enamoradiza, se enamoraba con moita facilidade, e gustaba moito o e entonces decía, pero unha outra vez as cousas saíron de maneira diferente, pois o home sempre tentaba impoñer o seu ego sobre nós e adaptarnos aos seus propósitos. Daquela, e malia todo, sempre estouraba a inevitable rebelión interior. Unha e outra vez o amor convertese nun cárcere. Sentíamonos esclavizados e tentábamos afrouxar o vínculo amoroso. E despois da eterna loita recorrente co home amado, ao final afastábamos e fuxíamos cada liberdade. Xa que logo volvíamos sentirnos soas, desgraciadas e solitarias, pero libres para perseguir o noso amado, o ideal elexido, o traballo, a revolución e a vida. E isto faino constantemente. Por lo tanto, é un tema que yo preocupaba, ¿no? E que vivía todos os días. De las palabras, porque creo que empiezas a pechar, para pechar brutalmente, por razones cinematográficas, ¿no? Sí. Como se pode ver expresado todo esta actividade da muller na opinión pública nos periódicos e así? En que sentido? Cando había aproximadamente relacionado con unha manifestación que podía tratar de mujeres e así, como o abarcaba? O sea, que postura podían... A prensa. Sí, A prensa o 17. sí, por exemplo. A prensa o 17, incluso nas grandes movilizacións de mulleres, sacaba moi pouca cousa. O que máis se ve na fotografía, o sea, na imaxe gráfica é onde mellor se ve. Moitísimo e ben. Eu estuve, a Llordizo volví a reler, e xin, a ver, que pasa? E hai un parágrafo onde fai referencia a que nunha das movilizacións hai muitísimas mulleres. Evidentemente a manifestación do 8 de marzo. Porque foi a manifestación do 8 de marzo, Saliron á rúa porque era o 8 de marzo. Pero logo despois, casi non aparece. Tampouco non é nada que nos extraña, non? Cando somos noticia, cando nos asesinan, cando nos peleamos entre nós, cando unha non sei que sale con unha roupa, ou non sei que, ou non sei que máis. Ainda nos queda por conquistar o espacio da visibilidade. Sin embargo, claro, se faz imágenes, nas imágenes, daquela non había Photoshop, por tanto non podía modificar. Entón, é verdad que as imágenes que hai bastantes, aí é onde se ve esa presencia. E a violencia machista está moi extendida en Rusia, despois da unha comparación antes e despois da revolución. Te podes imaginar, era así, sí. Me preguntaxedes que ocurriu ca caída do réxime soviético. Bueno, eu a verdade que se tema no seu momento a mirada, por exemplo, absolutamente todos os servizos públicos desapareceron. E xa sei que son servizos públicos, pero cando non hai guarderías, cando non hai centros para personas maiores, detrás, quen está? Só recordo unha cifra, no Estado español, tamén desmantelou gran parte de todo eso, o 87,2% do cuidado de nenos e nenas e familiares, o 97% de cuidados de personas maiores o fan mulleres. Así que non teño máis que decir. A maioría sin pagar, a parte que se paga, a maioría sin pagar. Por lo tanto, xa vos podedes imaginar o que ocurriu. A partir da caída do réxime se considerou que o traballo era prioritariamente masculino e a pesar da capacitación e formación das mulleres
moitísimas mulleres marcharon fora a traballar en universidades. A gran beneficiada foi Alemania. A gran beneficiada foi Alemania. Me acordo que había un político galego que falaba que a caída do muro do Cuarto Reich por a vía legal. Pero foi a gran beneficiada, ¿no?, de ese momento, e elas estaban moi cualificadas nas universidades, nos traballos de investigación, na formación de todo tipo. Entonces atoparon con unha mão de obra cualificada que non tiñan que formar, pagada peor, e efectivamente, bueno, pues todo eso. Entonces, e logo despois, a pérdida, o sea, o que era a moral e as costumes, o sea, a vida cotidiana xa sufriu un retroceso grande, moi grande, moi grande. E é verdad que había grupos, porque o sigue habendo, que loitan pola conquista de dereitos, que aquí non se fala nada disso, non lo ponen na prensa. Hai grupos de mulleres traballando pola reconquista de dereitos, xa sabía naquele momento, e traballaban activamente. Pero bueno, foi un retroceso moi grande. E logo hai unha cousa, cando a violencia aumenta, e non cabe dúbida de que Rusia neste momento ten moita violencia, cando a economía non legal aumenta, as mulleres viven en peores situacións. Isto está moi estudiado xa. Que nunca se asentou ao final dos dereitos. E entonces todo este mundo de economía, o enorme protagonismo que tuvo, bueno, pues, o comercio clandestino de todo tipo de armamento, de materiales estratégicos, todo aquel mundo militar que se convertiu en cuerpos de seguridad, bueno, todo o que xa sabemos, ¿no? A venta de material militar, todo eso perxudica moito máis a mujeres. Simplemente añadir un punto sobre ese tema, que todos os libros, non só isto, de Alexandra Svetlana Alexievich, dada a súa condición, penetran moito e fan sair moito a posición da muller e como vai evolucionando en distintos momentos da historia da Unión Soviética, dende a guerra, que é o libro que está aí, pero tamén o final do Homo Soviéticos, Chernobyl, etc. Sempre ten moi en conta o punto de vista das mulleres e vese unha reflexión desta evolución que señala encarna. E logo todo o mundo das relacións sexuales, que cando estuve unha lei, unha cousa que me chocou enormemente foi a inmensa cantidad de prostitución que había. Inmensa. Moi vinculado ao turismo, é verdade. Pero era inmensa. No Transiberiano, nos hotéis, en todo. A mí, digo, aquí hai un problema grave de relacións. E como foi que, sendo as mulleres as que no principio tuveron un gran ímpetu na educación e a alfabetización das persoas, dos ciudadanos e dos nenos e todo, como non calou na xente esa, supoño que nese novo plan educativo xa se vería a muller de outra forma, non se vería a muller da mesma forma que sempre. Entón, como non calou ese ideal, ese novo ideal de muller? Porque ese novo ideal de muller se ten que convertir nun proxecto político conxunto. As mulleres poden impulsar, pero logo se ten que convertir nunha acción de Estado. E a Unión de Repúblicas Socialistas Soviéticas non o convertiu en un objetivo de Estado. As mulleres son moi militantes, pero non juegan de arco. O sea, tú podes impulsar en inicio un movimento revolucionario tal. Logo ese movimento revolucionario tal nos ten que convertir en un objetivo político. Do partido, da sociedade, da organización política, da organización social, da organización económica. E non o fixo, non o fixo. Bueno, creo que temos que echar atención. Entón, só unha cousa, que o próximo día volve a ser no Paraninfo. Porque é que